Poucos andares existen en Galicia máis familiares ca este. Poucos que xunten na nosa terra igual cariño que o seu. Poucos tan recoñecidos e que sen querelo sementaran tanto pra espallar a nosa lingua. Porque realmente houbo momentos realmente angustiosos como eu vivín, non? Pero bueno, isto levará a profesión. A nosa forma de ser. Y en este momento me acuerdo de una frase que hizo un famoso entrenador, que se me pone la gallina en piel. Porque el sempre foi galego. Raposo por desconfiado, humilde, exitoso por traballador. En Xogo Histórico rende homenaxe a unha lenda, referente do Deportivo, bandeira do noso fútbol. Arsenio Iglesias Pardo, fillo de labregos, o menor de nove irmáns. Natural de Arteixo, patrimonio de Galicia. Hola, que tal? Saúdos. Arranca aquí unha edición especialísima do En Xogo Histórico. Por que especialísima? Porque imos tratar a figura inesquecible, unha figura básica na historia do fútbol galego, nada máis e nada menos que don Arsenio Iglesias Pardo. Repasaremos con el, e vai servir como homenaxe á súa traxectoria como futbolista e tamén como adestrador. Esta mesma temporada, Tino Fernández, o presidente do Deportivo, entregáballe esa insignia de ouro e brillantes para recoñecer toda unha traxectoria como unha figura, xa dicimos, imprescindible para o fútbol galego e, claro, para o Real Club Deportivo. Don Arsenio Iglesias, hoxe, no En Xogo Histórico. E o primeiro que facemos é presentalo a el, claro que sí. Don Arsenio, que tal? Moi ben, hombre, moi ben. Benvido en Xogo a esta túa casa que foi durante tantos anos. Sí. Que tal vai todo, mister? Bien, bien, bastante ben. Non nos podemos queixar despois de tantos anos. Un vai envellecendo un pouco e, por tanto, non ten a mesma energía nin a mesma lucidez. Pero bueno, ben, ben. Pero ti dixeches, mister, envelleceu pouco a pouco, vai envellecendo pouco a pouco e aínda ten moitas cousas que contar e das que lembrarse. E para estar con el, temos hoxe moita xente aquí no plató. Por exemplo, moitas temporadas como segundo adestrador, don Carlos Ballesta, que tal? Moi boas, benvido. Hola, que hai, boas. Que tal, todo ben? Todo moi ben acompañado, sobre todo ao lado de Arsenio, do míster, dun amigo, non? Ao lado de Arsenio Carlos Ballesta e ao outro lado, outra figura tamén imprescindible dos últimos anos do Deportivo, neste caso, no aspecto da preparación física, moitos anos tamén co míster don José Ángel Franganillo, que tal? Hola, buenas tardes. Pues muy bien, como decía Carlos, encantado de estar aquí y un privilegio. Privilexio tamén para nós recibir a tanta xente tan importante na historia do fútbol galego, do fútbol español neste caso, porque temos aquí á miña esquerda todo un internacional como Manolete, que tal? Buenas noches, muy encantado de estar aquí y de estar con nuestro míster y con nuestro querido Arsenio. Figura visible dos veteranos do Deportivo, benvido tamén aquí ao En Xogo. Ahí estamos luchando con esta gente que siempre hace falta estar implicados con los veteranos, porque lo necesitamos. Outro pedazo de futbolista con nós aquí tamén no plató da Televisión de Galicia, don Xosé Ramón González Pérez, que tal? Hola, boas tardes. Benvido tamén moitos anos como futbolista con Arsenio. Sí, pois un placer, gracias por invitarme, porque, bueno, ao lado da figura tan importante que foi Arsenio dentro do Deportivo. Unha figura Arsenio rodeada sempre pois de segundos adestradores, de preparadores físicos, de compañeiros, de futbolistas, de pupilos e tamén de xornalistas, claro que sí. E se hai un nesta casa que pasou con el moitísimos anos, pois é don Benito Cores, moi boas. Hola, don Benito, que tal? Son Óscar. Moitos anos con Arsenio tamén, vivindo pois de todo, supoño. Moitas vivencias e moito aprendín con ese home. Moito aprendeu Benito Cores con ese home, como aprendimos todos os que tratamos nalgunha ocasión con el, co Deportivo, e, bueno, coa súa sabiduría. E para comezar queremos pois que, por exemplo, don Carlos Ballesta nos diga que lembra el o máis destacado de Arsenio, que queres destacar así de entrada, así que te veña á cabeza. Bueno, eu como vivín tanto tempo, tuve ademais o privilexio de estar como xogador e ademais despois de segundo adestrador, non? Realmente, pero eu sempre me quedo con Arsenio que a parte máis desconocida, non? Eu creo que a parte máis desconocida po público, que ao cabo dos anos sí xa foi máis conocida, é a parte humana, non? Realmente el como adestrador, como hombre profesional, era recto, era moi bon profesional, moi metódico. En cambio, na parte persoal era un hombre que lle gustaba pois, cos seus amigos, a tertulia, pois un pouco a broma, non? Eu creo que realmente tuve o privilexio de vivir as dúas cosas. E non podo quedarme solo coa parte profesional, senón me quedo máis ca parte humana aínda. Franganillo. Son muchas cosas. Lo primero que se me ocurre ahora mismo es que en tantos años, tantas cosas que sucedieron con él, con el grupo, con la gente que había, pero yo siempre digo que en la facultad estudié y con él sobre todo aprendí, ¿no? Aprendí sobre todo lo que es el sentido común, lo que es la razón, lo que es el equilibrio y lo que es, ante todo, la humildad. Dame a impresión de que nesta mesa hoxe estamos moitos que aprendimos moitísimo con Arsenio. Manolete, a ti que imaxes te vén así de entrada á cabeza? Hombre, yo lo tuve en su primera etapa de entrenador, empezó con nosotros, venía del Fabril, y yo destacaría su implicación, su forma de vivir, de preparar el grupo humano que éramos en aquel entonces, que él empezaba, se le veía que iba a llegar lejos. Para mí la implicación, la forma, el humano de las personas, se le veía que iba a llegar lejos, como se fue. Esa imaxe naquela promoción ante o Betis, esa profesionalidade, esa rabia contida ata o final. Sí, hombre. Ahí estaba yo, pero ya no era jugador, pero estaba como espectador, efectivamente. Ahí se demuestra quién es Arsenio. Xosé Ramón. Un hombre que vivía el tema. Tu turno. Tu Pois eu coincido un pouquiño con todos. A verdade é que foi o adestrador que máis anos coincidín con el, aprendín moitísimo, unha persona humilde, sencilla, penso que, como decía Manolo, moi preocupado por toda a labor que entrañaba como entrenador. A verdade é que penso que moi poucas veces disfrutaba cas vitorias e sí que sufría moito cas derrotas, porque as vitorias, míster, son efímeras, non duran nada, sin embargo as derrotas duran moito. Entón, bueno, a verdade é que foi, bueno, digo, polos anos que estuven con el e por moitas máis razóns do adestrador que máis Sabes que imaxes son esas, Xosé Ramón, ou a que pertenecen? A que pertencían? Bueno, agora sí que o ves o que pasou despois, pero esa era a concentración previa ao partido co Murcia, esa seriedade de Arsenio controlando todo. Sí. Sí, moi metódico en eso, ¿no? Porque el creía que a xente, bueno, pues que tiña que coidarse, tiña que estar preparada, e sempre preocupado por todo eso, non só porque o que pasaba dentro do terreo de xogo, sino o que rodeaba o xogador e o entorno do fútbol, non? Benito, ti que destacas así de entrada? Bueno, eu, despois do que dixeron eles, pero destaco o que dixo Franganillo máis Xosé Ramón, o da humildade do míster, o pequeno de nove irmáns, e a laranxa que lle lembra, míster. A laranxa. A laranxa mecánica. É unha cousa que me regalaron por Reyes, porque non había outras cousas máis grandes. E había que metela na ventana fora. Había que metela na ventana, estaba fría, fría. Esa humildade eso eu estuve moitos anos con eles, con Manolete non tanto, pero con eles sí, e aprendí realmente que din esas experiencias, esas tertulias que pasamos, foi realmente anos maravillosos para mí. Muchas gracias, Benito, hombre. Pois eses anos son os que imos repasar aquí no En Xogo Histórico, comezando pola faceta de xogador de Arsenio Iglesias, porque claro, tantos anos de adestrador, haberá incluso quen crea, bueno, pois Arsenio non destacaba como futbolista, nin moitísimo menos e vaya pedazo de futbolista nunhas épocas distintas, evidentemente. Arsenio, aí estás, bueno, con xogadores tan míticos como don Alfredo Di Stéfano, por exemplo, nesa foto, saindo aquí ao estadio de Riazor, vello estadio de Riazor, un partido ante o Madrid. Lembranzas daquelas épocas, míster? Sería un homenaje a Cuenca. Podería ser incluso unha homenaxe a Cuenca, sí. Claro. Son imaxes eso de Arsenio, pois como futbolista, Manolete, que bueno, pois ti o lembrarás mellor daqueles anos e que o lembras. Yo coincidí con el míster cuando él se retiró en el Oviedo. ¿Se acuerda que jugaba en el Oviedo él? Se retiró y el Deportivo jugó contra el Oviedo en Oviedo y jugaba usted allí. Arsenio, como era vostede como xogador, como futbolista? Como se define? En Eu non sei, un día decían que me parecía Manjarín, posiblemente, Sí. posiblemente porque era así pequerrecho, máis ou menos tiña certa habilidad. Quizá era un pouco chupón, Sí. chupeta da pelota, pero era o que había, me entende? Quere escoitar unha definición dun compañeiro seu daqueles anos? Vostede coincidiu con el nos terreos de xogo, xogaba con vostede, todo un veterano tamén do deportivismo, neste caso da portería do Deportivo. Falo de Otero, Arsenio. Ai, Otero. Gustaríalle escoitar o que el pensa ou como definiría Otero a vostede como futbolista, como xogador? Sí? Sí, claro que sí. Pois mira, aí están as imaxes de Otero. É o momento agora de escoitar o que este mito tamén do deportivismo falou estes días con nós sobre Arsenio Iglesias. Sí, era moi inteligente. Rápido? Rápido, vivo. Con gol, tenía con gol, de sí, cabeza. Tenía gol, sí. ¿Qué se manejaba mejor, en la izquierda, en la derecha? La derecha. La derecha. Yo creo que sí, que era la derecha. ¿Qué es lo que más le gustaba de él como jugador? A mí, Arsenio. Bueno, pues que tenía unas condiciones especiales, natas del. Él se reía de los entrenadores. ¿Eh? Sí. ¿Y en el vestuario cómo era? ¿Era buen chaval o era de los revoltosos? No, era bueno, él era buen amigo de todos, sí. ¿Bromista? Bromista, ya lo creo, sí, a lo zorro. ¿A lo zorro? Sí. ¿Y cómo es eso? ¿Qué hacía? ¿Eh? ¿Qué hacía? ¿Qué es eso de a lo zorro? Se reía de todo el mundo. Arsenio, un abrazo muy grande, que somos buenos amigos, seguimos siendo buenos amigos. Y mira, que vivamos muchos años, Arsenio. Arsenio, de acordo con Otero, todas esas cousas que dicía? Sí, ¿no? En parte sí, claro. Eu fun a Granada, sí. E fun no viaxe con el no avión, cando el iba a firmar, porque eu fun antes, e fun de Sevilla sí, a Granada. El iba da Coruña e coincidimos no avión, coño. Fíjate, e el iba a firmar polo Granada. Víamos antes nesas fotografías, nesas imaxes de Arsenio como futbolista, un compañeiro seu daqueles anos no Deportivo, e estamos a falar dun mito do fútbol español e do fútbol mundial como Luis Suárez. O único balón de ouro, hai que lembralo, nacido en España, un galego, que quere saudalo, don Arsenio, sabe? Temos por teléfono a don Luis Suárez Miramontes, nada máis e nada menos. Que tal? Moi boas. Hola, boas tardes. Menos mal que se acordaron de ti, chaval. Vale máis tarde que nunca, me cago na luna. Arsenio, podes falar con Luis Suárez, que está en Italia. Luisiño, como che vai, hombre? Ben, e ti xa vexo que estás aí. Eu estou ben, hombre. Sí. Eu outro día encontrei ao teu sobriño, coi. Ah, sí, que sempre que lle pregunto por ti, hombre. Vale, moi ben. Como estás, Todo Luisiño? ben, no? Sí. Estás ben? Sí. Ben, moi ben, moi ben. Bueno, pois alégrome moito, hombre. Que estás fenómeno. Gracias. Me alegro eu, que aí están facendo os amigos galegos aí da televisión, son os únicos que se acordan. Don Luis Suárez, ti que lembras de Arsenio naquela etapa como futbolista? Bon, era un bon extremo dereito. Hoxe sería porque non os hai xa. Xa non hai, era un que iba ben, que driblaba, que se iba do home e despois metía os bons balóns aí para o delantero centro aí. Era bon, sí. Pois Era non un bon está nada, xogador. non está nada mal como definición. Don Luis Suárez, Mira, moitísimas sabe grazas por esta intervención aquí no En Xogo. Hai que dicir que enseguida que se lle propuso, dixo, por suposto que estou telefónicamente para falar con Arsenio así que, pois nada, moitísimas grazas, Arsenio. Se queres algo máis para Luis. Adiós, Un abrazo Luisiño. e moita suerte. Eu sei que Un abraciño. ti xa reclamaches un día que nos dieron uns premios aí en Pontevedra. O presidente da Xunta. Sí. E ti reclamaches aquel día algo para min. Eu non me olvido, non. Nada. Un abrazo, enhorabuena, neno. Adiós, Que vaya neno, ben. adiós, adiós. Hala, hasta a próxima, hasta loguiño. Grazas, don Luis Suárez, que quiso participar neste programa de homenaxe a un Arsenio Iglesias, do que seguimos repasando a súa traxectoria. Brevemente, como xogador, continuamos. Arsenio, deixaches o Deportivo no seu día, para marchar ao Sevilla. Vemos aí nesa fotografía, non sei se tiveches ocasión incluso de ir ao Madrid, non sei se elixiches o Sevilla Sí. Por qué? Por que fuches ao Sevilla e non ao Madrid? Pois non sei por qué, porque estaba Helenio Herrera seguramente. Sí. Sí. E cambiei unha cousa por outra. E o que son as cousas despois. A mí ofrecían ir ao Madrid, sí. O que son as cousas, se perdíchedes 8-0, aí están as imaxes dese partido. 8. 8. Na Copa de Europa. Lémbraste de aquelo? Sí, eu estaba no banquillo, sí. Menos mal, porque menos mal. Ao mellor por iso meteron 8. Se non igual non os metían. Sí. Pois son imaxes históricas que temos tamén aquí no En Xogo daquela terceira edición da Copa de Europa que o Madrid acabaría gañando, vencendo na final, penso que o Milán, se non me lembro mal, nun partido moi axustado, pero que na primeira eliminatoria ou na segunda acontecía isto, pois esa derrota tan dura dun Sevilla que participou na Copa de Europa, pois porque o Madrid gañara a Copa de Europa anterior e o Sevilla colleu Había moitos líos alí, porque acaba de marchar Helenio Herrera, fíxose entrenador. Non sei como se chamaba o entrenador. Sí. Non sei. Pero ti marchaches ao Sevilla, dicías, porque estaba Helenio Herrera alí. Sí, e sí, porque sí, ti querías xogar con Helenio Herrera como adestrador. Sí, claro. Porque había estado na Coruña anteriormente. Parecíame que era importante estar con el, porque eu conocino aquí e que quizá me deslumbrou un pouco, non? Sí. Porque claro, elixir o Sevilla pudiendo xogar con homes como Di Stéfano ou como Gento no Madrid, claro, hai que botarlle aí fichón, ao mellor non xogaría, claro. Bueno, non se sabe, nunca se sabe. Non se sabe, non. <laughs> Bueno, posteriormente, a trayectoria de Arsenio continuou, por exemplo, no Granada, e aí no Granada Arsenio, pois chegou a disputar o noso protagonista unha final de Copa, da que vemos tamén imaxes. Sí. Pois aí están esas imaxes daquela final de Copa que o Granada perdeu, pero na que aquí sí que estiveches sobre o terreo de xogo, non, Arsenio? Sí. Aí estás, mira, Sí. no once inicial. Sí, metí un gol de cabeza, pues. Sí. Era unha das túas poucas especialidades Sí. ou non? Ou das que non? <laughs> Non sei como faría, pero... Que lembras daquela etapa no Granada? Bueno, estuve moito tempo, aquelo pasou por moitas épocas. O Granada en aquel entonces estaba Scopelli, que era un hombre de moita personalidade. Despois estuve moito tempo e aquelo foise deteriorando pouco a pouco, e como pasa nos equipos que teñen... Mira, este é o gol que marca Arsenio de cabeza, aí está. Sí. Non sei se querías poñer ese balón aí en ese pau, Arsenio. Sí. Non sei que non poñería. <laughs> Mira que remate. Aí está, non está nada mal. Como saltaba. Como unha gacela. Pois aí están esas imaxes, pois xa decimos, es todo isto, a verdade é que é un gusto enorme para nós amosar todo isto, repasar esta traxectoria que inclúe, e que moitos seguro que non o sabían, unha final de Copa que non está nada mal, Sí. e marcando nesa final de Copa, que non todos o poden dicir, eh? En aquel tempo eu fun o máximo goleador da fase de eliminatoria. Sí, de porque Copa. eu metín moitos goles en aquel momento. Estaba Heriberto, no, estaba Kalmar. Kalmar estaba, un entrenador húngaro de que eu teño mellores referencias. Boa etapa no Granada, non? Sí, sí, lembra con cariño. Sí. Seguimos o repaso, Oviedo chega agora. Do sur ao norte. Do sur ao norte. Sí. Deixou Granada para marchar ao Oviedo. E este gol a Iríbar, Arsenio, penso que o lembra vostede con cariño, ou non? <laughs> Bueno, casi. <laughs> Ou non, a ver, explique. Bueno. Eu creo que non era este, pero bueno. <laughs> Eu metín un gol a Iríbar desde moi lexos. Sí. Coa perna izquierda, por encima, porque Iríbar eu creo que foi o mellor porteiro que existiu aquí. Sí. Entonces tapaba moito, tapaba moitísimo. Eu non sei, sin saber como, vino adelantado, metiñe un pase e aí, unha patada e aí pff, colóuselle por atrás. Entonces ganamos 1-0 alí, que foi a salvación do Oviedo, claro. Sí, porque con ese gol o Oviedo salvouse do descenso. Sí, salvouse, sí. Sí, anos máis tarde estaba Jaime Blanco alí, estaba Matitos, estaba Sí. porque nos levou todos os tres tarde e arrastro, encontramos a Ochoa en un viaje e dijo, estos tres casi me hunden, porque sí, dijo él, Pero como casi, pero foi casi nada máis. Casi. Bueno, pois esta foi a traxectoria de Arsenio como xogador. Bueno, pois unha traxectoria que xa ven que tivo pois os seus elementos importantes con esa final de Copa ou este gol salvador co Oviedo, por non falar, claro, deses anos no Deportivo. Aí temos pois todos eses números con partidos xogados durante as 6 temporadas que estivo no Deportivo con 32 goles, sabemos que non é unha mala cifra. No Sevilla nunha temporada, a verdade é que non xogou moito ese ano Arsenio, Non. pero aínda así, bueno, dous goliños para o peto, que tampouco está mal. Non me acordo, non. E logo no Granada, na primeira división, tamén na segunda, bueno, e xa vemos como remataba esa traxectoria no equipo asturiano no Oviedo, despois con ese gol salvando o conxunto asturiano. Manolete, a traxectoria de Arsenio non está nada mal, como xogador. Oye, Está mal, eh. impresionante, Impresionante. Evidentemente, y para aquella época, claro. Es que hoy es distinto el fútbol, pero muy bien. Por cierto, tenía una curiosidad. ¿A qué edad se retiró, mister? Non me acuerdo, Manoliño. ¿Qué edad tenía cuando se retiró? Non me acuerdo. Pero treinta y tantos sí, ¿no? Treinta y tantos, sí. Sí, yo... Yo jugando con el, con Es mucho, es mucho. Con el, una promoción con el Oviedo, Al Alicante, al Hércules, sí. Le metí dos goles a pases de Jaime, recuerdo uno con la zurda, pum, y otro con la derecha, salía el portero y se la metí ahí al Hércules, que después me fui al Hércules y fíjate. Míster, que lle levou despois a facerse adestrador cando termina a súa etapa como xogador? Bueno, eu recopilaba un pouco destos que eu conocín, Helenio Herrera, Kalmar, Scopelli, Heriberto, e entonces tamén tuve outros <laughs> nefastos, coño, por decirlo de alguna maneira. E entonces dije: "Oh, Dios mío, querido, como se pode un entrenador que ten que expoñer, ten que decir, ten que aconsellar, ten que... Dios mío, querido." Algúns aprenderon algo. Un dos primeiros xogadores que tivo vostede ás súas ordes, no Fabril, porque foi o primeiro equipo que vostede dirixiu, foi un home que despois se fixo moi coñecido na súa traxectoria como adestrador, estou falando de David Vidal. E David Vidal tamén quere saudalo. Don David Vidal, que tal? Moi boas. Boas tardes. Que tal? Benvido En Xogo e o que ti queiras para Arsenio, que o temos aquí connosco. Estou escoitando ao profesor e me encanta. A verdad que Dios puxo no meu camiño. Si non, hubiese sido marinero antes que futbolista. El foi o que me meteu. El ten a culpa de que eu estea ahora aquí no Pinatar Arena, en Murcia, celebrando un partido cos xogadores que ascendimos a primeira división no ano 2003. Aquí estou escoitando e hasta me saltan as lágrimas. Arsenio, algo para David Vidal? Nada, chico, íballe cantar Háblame de amor marinero. <laughs> Algo así por el estilo. Bueno, David, un abrazo moi grande, hombre, que te escoito moitas veces. Moitas gracias, profesor. Aquí estou pola región de Murcia, fai 36 grados e vamos xogar un partido os veteranos, que xa estamos feitos todos uns vellos, que ascendemos a primeira no ano 2003 e estamos aquí, despois vamos a tomar uns vasos de viño e uns pinchos. Bueno, non está mal o plan, eh? Despois do partido, Que o terceiro aproveite, amigo, que aproveite, que o pases moi ben, hombre. No. Pois moitas gracias, David Vidal, que tamén quiso participar neste xogo. Lembremos que estamos aquí repasando esa traxectoria de Arsenio. Chegamos agora a eses inicios como adestrador, tamén na carreira de Arsenio Iglesias, comezaba no Fabril, como decíamos. Bueno, pois, claro, para comezar, chega de repente ao Fabril, xa nota aí que pode vostede, aí está esa imaxe, que pode vostede ser un adestrador de fútbol durante anos, durante temporada. Eu creo que hai que ter suerte, a parte de que te dediques plenamente, que hai que ter suerte, non? Porque unha pelota que che dá no pau que entra, pois, é o principio dunha vitoria ou dunha derrota, non? Entonces eu creo que fun afortunado. Na primeira etapa súa como técnico do Deportivo, hai un ascenso a primeira, e esa etapa súa remata con este partido do que estamos a ver imaxes no Calderón, un descenso á segunda división. E aí deixa vostede o banco do Deportivo, despois dese descenso esa temporada. Nese partido. Manolete, estabas ti aí, non? Hombre, yo recuerdo, porque tengo un recuerdo imborrable, porque el míster estaba en el Fabril, yo ya era capitán del Deportivo, y entonces estaba, no se acuerda, míster, bueno, lo tengo vivo porque la verdad que, bueno, estoy haciendo libros y estas cosas las estoy actualizando. Resulta que el míster estaba en el Fabril y nosotros, yo ya estaba en el Deportivo, yo era capitán, y me viene González, que era el presidente, y me dice: "Manolo, no vamos a ascender". Le dije yo: "De ninguna manera. O echamos al entrenador, que era Roque Olsen". No, no, no se ríe, que es verdad. Lo sabe Dios y lo sabe. O echamos al entrenador o no ascendemos. Íbamos de sexto, no lo recuerdo. Cuando cogió el Deportivo, del Fabril, vino al Deportivo, y ahí empezó Arsenio. Sí, porque ademais nesa Que etapa ascendimos a primera división. Comezaba con ese grande éxito, Sí, ¿no? señor, do ascenso. que luego lo dejó. Yo marché, él marchó Pero al año siguiente. Que despois desas imaxes que vimos do descenso do Calderón, Y es así. o Deportivo estivo moitísimos anos en volver a primeira E non dicía. división, eh. Miraba esta Sí, aquí. mucho tiempo. Eh? Dimo a min, Sí, no? moitísimo, Dimo a min, realmente. moitísimo. Eu cando E aí está o gol do ascenso, míster. Lembras Claro, dese contra gol? el Rayo Vallecano. Gol de Beci. Sí. ¿Eh? Yo tengo una foto de esto en casa. Sí, de Beci Impresionante. metiendo el gol. O cabezón non podía fallar, eh? Sí, hombre. Pues fue así, míster. Al sexto partido nos cogió. Seguimos o repaso aí con esa traxectoria de Arsenio, víamos aí esas imaxes co Hércules, esa inauguración do Estadio Rico Pérez. No Hércules, Arsenio, vostede tivo un grandísimo éxito levando o equipo alancantino á quinta posición. Era un buen equipo, hombre. Aquel era un buen equipo. Era un equipo que ganaba fora facilmente. Na casa tiña dificultades porque un pouco na casa o fútbol de ataque é privilegio dos hombres de calidad, e quizá nós non tiñamos moita calidad. Si tiñamos, recordo sempre por Juanito, aquel mellor futbolista que tiñamos, un de Tenerife, pero saliu un, non quería moito portarse demasiado ben, tuvo que marchar, claro. Unha etapa aquela no Hércules na que quedou para a lenda que vostede levaba uns calcetíns sempre os mesmos. Non sei se isto é certo, se non é certo. A ver, explique, mister, explique. Non sei por qué. Isto xa é unha curiosidade aquí. <coughs> Non sei por que non tiña a miña muller, habría que lavalos e volver a pollelos. Era unha cuestión práctica máis que supersticiosa, entón. Entonces, mister, esa época foi como persona foi bastante boa positivamente no deportivo, pero como persona deixar a familia aquí na Coruña. Sí. Notouno tamén. Cada vez que eu penso debí de estar tolo, Benito. Claro, porque eu dicía, porque falaba moitas veces, moi mal, hombre. Hubo emigrantes que marcharon a Alemania, vostede tuvo que estar en Alicante, claro, está ben, claro, era un privilexiado, solo, porque era un privilexiado. Con catro pero estar fillos solo, aquí, os fillos claro, aquí, a muller aquí, tuvo que ser, decía antes sí, Carlos Vallés, duro, duro, o hotel, duro, duro, duro. Vivir 4 anos no hotel tuvo que ser moi duro. Dicíame Benito, eu nunca faría eso, Benito Joané. Benito Joané. Sí, eu nunca faría eso, pero el despois marchou a Tenerife tamén e tuvo que facelo, claro, porque as circunstancias a veces mándanche. Acláranos Manolete que era gabardina, non? A que levaba Arsenio. Bueno, yo lo recuerdo. Yo creo que tuvo una gabardina en Tuvo, no, eu creo que aínda ten, a ver. Era a de Colombo, era a gabardina de Colombo e a de Arsenio. La gabardina. Seguramente é máis nova, Manolo. No, pero la tuvo 30 ou 40 años, eh. Sí, pues sí. No sería que es verdad. Diga la verdad. Yo creo que non sei canto tempo, Manoliño, porque non botaba conta. 20 la tuvo, eh. 20, Home. 18. E ben elegante que estaba, eh. Sí. Bueno, levábase era unha cousa tremenda. E mira, mister, xa despois de tantos anos de traxectoria de adestrador, finalmente volve ao Deportivo. E volve para adestrar o equipo nunha temporada fantástica, pero cun final que deixou a Coruña futbolística absolutamente noqueada. Porque estamos a ver imaxes, eu non vin nunca estas imaxes que estamos a ver hoxe, e un día, non sei se Carlos Ballesta viu algunha vez estas imaxes. Nunca quixen velas, tampouco tuve moita oportunidade. É que non é fácil ver estas imaxes. Non, xa me dixeron, xa me dixeron, xa me O Rayo Vallecano fastidiou o ascenso ao Deportivo ese día en Riazor. Sí. Gañou por 2-1. Eu falando unhas temporadas despois contigo, Carlos, un día, me decías que este foi o teu maior disgusto. Sí. Máis incluso que a Liga perdida co Valencia. Superou. Sí. Eu creo que non era solo por min, eh? Eu creo que era pola ciudad. Porque o penalti de Djukic era estar na abundancia, non? Se era ser campeón de Liga, se era algo realmente que o equipo estaba moi consolidado. Isto era 20 anos ou non sei cantos anos na segunda división, toda a longa noite de pedra que lle chamaban. Claro, realmente Arsenio era o entrenador, nós aquel ano tiñamos un equipo moi Marcaches, por certo, o gol, sí, o 1-2, sí, faltando poucos minutos. Sí. Aí está ese tanto. Bueno, é que fallamos ocasións. Sí. Me recordo que o árbitro se retiraba sí, esa temporada. Castilla e Yañez. Estuvo hasta 8 ou 10 minutos de tempo. Eu na miña vida lle pedín tanto, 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 tanto dentro do xogo, nin na vida a Mora, aquel que fora portero do Barcelona, o portero, el era un caballero, me dicía: "Vaya este que vais a meter, vaya este que vais a meter". E dixen: "Mora, que nos va la vida, Mora, Mora, que nos va la vida". Non a mí, Mora, á ciudad, me entendes? Porque eu creo que o sentimiento que tiña o deportivismo naquela época, eu creo, é un pouco exagerado mellor por miña parte, superou o penalti. Eu estive ese día no campo, para min aquelo foi, vendo como se desenvolvía o ambiente, foi unha traxedia deportiva que eu non volví ver na Coruña. Non sei se te tes esa mesma percepción, Arsenio. Sí, eu o que pasa que tuven tantas que xa non sei se entremezclan, non sei, porque eu pasei moi, moi duro na promoción do Betis, paseino moi duro o día do penalti de Djukic. Si anos máis tarde eu fun a Barcelona a unha emisión, estaba Soler Tura, sí. Estaba moi contento porque. Era culé e entonces Solé Tura, que sabedes quen foi, non? El padre de la Constitución, un dos padres de la Constitución. E eu, claro, vi estas imágenes, salieron as lágrimas aos ollos, claro. Dixo: "No sabe lo que lo siento por usted, porque yo que estoy disfrutando ahora de ver estas imágenes e usted está triste aquí ao meu lado", sí. Pois esas imaxes que veíamos eran no ano 1983, o Deportivo perdía o ascenso nesa última xornada, pero a vida continuaba. O Deportivo moitos ascensos frustrados. Pouco tempo despois daquela data, chegaba ao Deportivo un rapaz, supoño que con moitas gañas de, bueno, pois de aportar os seus coñecementos, e que está hoxe connosco, que é José Ángel Franganillo. Vas cumprir canto no Deportivo, José Ángel? 30 años. 30 anos, José Ramón, son moitos anos. 30 temporadas. Que te parece? Creo que o máis vello da entidade. Un dos veteranos. Todos nos fomos indo e o único que quedou foi Franganillo. Pois no En Xogo queremos ter un detalle con José Ángel Franganillo, que ben o merece. 30 anos. Vamos, no Deportivo non está nada mal, eh. Parece un queixo, coño. Hai que soplar o qué? Sopla, sopla, claro. Seré capaz? Sí. Se despois eres capaz de responder. Moitos anos Muchas gracias. con moitos éxitos e con moito sufrimento tamén, eh? Gracias a vosotros. Que tal? Como levaches? Dedicado al míster, Sí. mi maestro y el de todos los que estamos aquí. Muchas gracias. Muchas gracias. E que tal estes 30 anos, José Ángel? Bien. No deporte. Bien, bueno, bien. de feito sigues aquí. El hombre más feliz del mundo. Era un pipiolo, cuando llegó. Sí, hombre, por eso hubo digo. que botarlle unha boa man, eh. Sí, Era un pipiolo, pero el que está a mi lado, el señor ese ahí, también era otro pipiolo. Tenía Que entramos xuntos. Tenías 31, Ah, tamén. ¿no? Entramos xuntos eu na labor de segundo adestrador, e el de preparador físico. Era o adestrador, o club trouxera a Eusebio Ríos. Eusebio Ríos, efectivamente. Unha persona entrañable tamén. Ese fue el 86. Eusebio Ríos entramos xuntos. Que fora cesado nunha temporada por unha eliminatoria de Copa na que De Copa caeu eliminado contra o ante o Pegaso, creo recordar. No, el Getafe. O Getafe, O Getafe. Getafe. E despois que pasou? Que nesa temporada o carrusel habitual de adestradores, que non sei que, non sei canto, o equipo que casi se vai a segunda vez. Sí. Sí. E por que non se foi? Sería o gol de Vicente. Aí estamos. O seguinte paso que imos lembrar, Arsenio. Que fue que ese año vino Baz, no acabó y después fue cuando Por iso vino digo el que míster. entrou despois un carrusel de adestradores que como acostuma pasar cos equipos que o pasan mal, non? E que Eu estaba en Compostela. Efectivamente. Sí. Foi repescado do Compostela, aí están as imaxes dese día, que no, polo, o sea, como ao contrario do día do Rayo Vallecano, aquí acabou ben a cousa, pero canto se sufriu tamén, Carlos. Sí. Aquel ano foi moi convulso, moitas, e sobre todo xogadores que tiñan moita calidad, como é José, Donovan. como é José, bueno, pero José Ramón e Fran sí. Subiron do Fabril ese ano. Sí, pero José, vaya temporada máis dura, non, para subir ao primeiro equipo, encontrarte con todo isto. Sí, eu, bueno, prácticamente era inconsciente porque, bueno, subía do Fabril e non era consciente de todo o que nos xogábamos, non? Pero sí que notaba esa tensión e, bueno, Ti estabas no césped neste partido? Sí, creo que subí. O que pasa que faltei, creo que por lesión creo que tuve que sair do campo a falta de 15, 20 Pero ti eras dos que lle estaban a pedir a Alba, o porteiro do Racing, que xa estaba ben de parar ou non? Aquí hai un dato curioso e é que creo que era Mauri que Sí, había xogado xogaba no no Deportivo Racing. e hai unha foto curiosísima donde cando marca Vicente o gol, Mauri xogando co Racing Santander do equipo contrario se alegra do gol de Vicente. Mira, aí está o gol. Este gol cambiou a historia do Deportivo. Sí. Estamos todos de acordo. Sí. Posiblemente sea o gol máis importante, polo menos da historia que eu conozco do Deportivo, non? Creo. E probablemente unha das maiores alegrías, porque evitar un descenso ou lograr un ascenso en alegría Para mí ha sido el partido más importante de estos 30 años. Este, no? Este. Arsenio, que? Ti como vías? Xa o vías todo perdido ou que? Sí, parecía que esto estaba perdido, sí, porque sería o único que eu cando dicen de o Deportivo estuve en segunda B, eu nunca estuve en segunda B co Deportivo, estuve en segunda en primeira, en segunda en primeira, pero sería terrible, sería terrible o Vicentiño cando con nos ese vemos. Eu despois encontrei o árbitro máis tarde en un viaxe por aí, e eu non conocía, non sabía moi ben quen era, e díxome el, eu fun o que arbitrei, pois que Dios o bendiga, joder. Que día de sufrimento aquel para o deportivismo neste caso, porque non é que fose un descenso a segunda B, que coa débeda que acumulaba o club, quizáis estábamos a falar agora, ou non estábamos a falar do Deportivo directamente. E poucas temporadas despois, bueno, pois despois de enderezar un pouco ao tema social, o tema económico, bueno, pois chegou a temporada. Do ascenso de 1991, que eu sei tamén, Arsenio, que foi outro sufrimento. Pero foi unha temporada moi longa na que a xente quería ascender xa no mes de novembro, aquelo non daba chegado, había unha impaciencia incrible. E como levou vostede, míster? Sí, bueno, o que pasa que hai que pensar día a día, porque o Simeone fixo unha frase de partido a partido, sí. Eso é o que hai que facer, claro, porque senón vólveste tolo, podes acabar tarumba. Entonces, pues, Benito, claro. ti estiveches co Deportivo esa temporada. Sí. Despois de todas esas fichaxes que víamos ao principio, que eran xogadores moi contrastados, ti notabas tamén que había como unha impaciencia no Deportivo? Había esa tensión de querer subir canto antes, máis que nada polos sufrimentos que había, pola inversión que había feita, porque truxéronse a eso, a Uralde, a Villa, fixérase un equipo completo, hai que situar as cousas. Ramón, era un equipo realmente xeitoso. O Deportivo para subir levaba a primeira. 18 anos sen pisar a primeira división. Que iso, E había tensión semana a semana, o que pasa que eu en esa temporada tamén disfrutín bastante co xogo que facía o equipo, que era moi superior ao resto da categoría. Bueno, ese día foi o que se queimou o Mei Gallo, Xosé Ramón, ti estabas aí tamén no céspede. Bueno, este partido con esa tensión, con Arsenio dicindo, pero bueno, é que aquí sempre ten que pasar algo, me lembro perfectamente, con ese incendio, e ao final parecía que tampouco ia chegar, que non ia chegar, un gol mal anulado no primeiro tempo que o Deportivo sempre tivo que superar moitas circunstancias adversas, Carlos. Sí, fíjate que semanas atrás fomos ao Albacete, que era un dos equipos que eu creo que ascendeu ese ano con nós. Sí. Habíamos perdido 3-0, a cousa se vía moi mal, pero o equipo era un equipo moi compacto, era un equipo de un vestuario moi unido, era un equipo de homes con experiencia, como di Benito, Peio Uralde, sí. Stoja, Villa, esta xente xoven que tiña unha calidad impresionante como José Ramón, como Fran, é un xogador que aquí na Coruña sempre foi non criticado, pero sí sempre, en cambio con Arsenio sempre foi un home de moito e facía xogar moi ben o equipo, que era Jon Aspiazu, que é o segundo adestrador do Athletic Bilbao, no? Creo que ese era o que armaba moi ben o xogo para que os demás realmente que estaban impresionantes e a xente arriba. Creo que ese equipo xogaba moi ben a fútbol e foi xusto. Ademais foi o ano pero no que estaba o Murcia fora líder 35 foi líder xornadas ata este partido, con foi Felipe líder, Mesones, que sempre que falamos sempre decía, pero Felipe Mesones sempre o equipo sempre sí. tira ben as primeiras voltas, pero despois e así afojou E aínda por riba perdeu a promoción despois, sí, o sea, non despois ascendeu. Xosé Ramón, que sentíadeches aí nese momento? Co peso da responsabilidade de tantos anos de non estar en primeira. Sí, porque a ciudad deseaba máis que nunca en subir a primeira, e sobre todo polo míster, porque eu creo que da ciudad míster sempre se lle exigía, non, a vostede moito, demasiado ao mellor, non sei se estará de acordo, eu me acordo Os que bueno, que a xente non? ao mellor non confiaba demasiado en vostede, e bueno, demostrou que se podía ascender. Aí está o segundo tanto que acababa con ese sufrimento aí, quedaba claro que o equipo xa subía a primeira división, era o momento de decir, oh, xa está, 18 anos despois, eh. Canto sí, custou? Porque no banquillo estás sempre moi solo, neno. E claro, a veces a xente non entende, tómache o número e entonces, claro, el señor decía que non serás profeta en tu tierra, me entiendes? Algo así, e claro, seguramente eu tuve moito tempo na Coruña e era mi tierra, claro. Además vido da aldea, porque aquel tiempo había muchas diferencias, los ricos y los pobres. Ahora todos somos igual, ou casi igual. E que levou Arsenio? Uns teñen máis billetes que outros, pero Que levou Arsenio a dicir despois desto que deixaba o banco do Deportivo? Que levou a dicir? Sí, que deixaba o la de temporada adestrar o siguiente, Deportivo. en primera. Bueno, quizá estaba un pouco. Quere escoitar? Ah, bueno, que Carlos Foi un ano moi difícil, Sí, máis difícil do que a xente pensa. As críticas, a tensión, falaba Benito, sí, no, foi está terrible, claro, se cortaba. Sí. Nós a salir dos partidos realmente salíamos sempre un pouco cohibidos porque podía haber algún, porque realmente o equipo quería que estuvera a afición, que sempre foi extraordinaria, pero aquel ano había unha presión, unha tensión, unhas ganas de subir, eu creo que excesiva, porque, claro, volvemos a facer o mismo, a xente que veu, pois tiña moito nombre, era xente que xa viña de volta, pero que a xente lle parecía que con ese a xente xa ascendía no mes claro, automáticamente. de xaneiro, tal. Entonces realmente el o pasou mal. Sí. Pois entón o míster decidía pois deixar o banco deportivo e así o anunciaba. Posiblemente, por non decir seguramente, no seu último encontro no banquiño do Deportivo. Sí, así é, sí, eu no meu último asentamento no banquillo. E para min ten unha significación especial. Yo estaba tranquilo estando Arsenio al frente del equipo. Ahora él dice que no va a estar. Bueno, ya veremos, pero de alguna manera tendrá que estar. Bueno, e tanto que tivo que estar porque acabou volvendo para salvar outra vez o equipo, míster. Por enésima vez. En aquel tempo algúns alegrouse moito. Sí, alegrouse moito porque recordo despois que veu Tosa e ya estaba Iso máis adiante aínda. Bueno, no, aí No, porque aquí no, chega despois Boronat, aí veu Marco, veu chega Marco. Boronat, Marco Veu Antonio Marco, Boronat. A mí non me Veu Marco Boronat, claro. Que é a temporada do sufrimento da promoción ante o Betis. No, non veu Boronat, veu o ruso. Sí, bueno, veu o ruso que non veu. Veu o ruso, O ruso que non chegou. Que colleu medo e marchou. Sí. Pero claro, aquí Sí, home, sí. hai que explicar un pouco a historia. O Deportivo volvía a primeira división despois de tantas temporadas, a trayectoria do equipo non é boa, e chega ao final, bueno, o chamamento o de sempre, o de case sempre, Arsenio, que chega para salvar o equipo, e o consegue, pero nesa agónica promoción no ano 92 coa Expo en Sevilla, en unha eliminatoria de sufrimento tremenda, tremenda. Todo estaba preparado para o Betis, eh? Todo. Todo estaba preparado, sí. Eu dixenlle aos nenos, a vos, a nai estará rezando por vos, coño. Sí. Eu sempre digo o mismo. A charla que tuvo antes do partido con, eu creo que debía ser botada en algunha universidade de psicología ou de algún tema, porque aquelo era un silencio dos xogadores, porque apelou xa non só, aquel momento non era só a parte deportiva, porque a veces a parte deportiva non é, sino a parte emocional, non é? Realmente foi extraordinaria a charla, e creo que eso foi a primeira pedra que pa o equipo tuvera ese comportamiento no campo. Ti lembras aquela charla, Xosé Ramón? Non moito, pero sí que me acordo de moitas. É verdad que era motivador, o míster, sencillo das súas charlas e bueno, se conseguía co equipo, pois despois das charlas, pois sempre se fixese o que máis ou menos o comentaba, no? Pois despois do sufrimento do ascenso, o sufrimento da promoción, este encontro importantísimo coas celebracións e coas declaracións dos protagonistas no Benito Villamarín. Eu sempre digo que a veces enfadaste con alguén e ao mellor dille mala centella te coma. Ahora eu non lle deseo a nadie nunca o que eu pasei estos días, porque realmente hubo momentos realmente angustiosos. Yo te puedo decir la verdad es que una cosa que no había sufrido tanto en mi vida deportiva. Que lo ofrecemos de verdad a todo, a todos los que han sufrido tanto como hemos sufrido nosotros, ¿no? Con nosotros Villa, uno de los protagonistas. ¿Qué opinas del partido? Bueno, un partido difícil, pero estoy muy contento, ¿eh? Muy contento. ¿Crees que los paseos de Arsenio han merecido? ¿Crees que los paseos han influido en el resultado? A mí me gusta mucho, la verdad. Así que estoy muy contento. Gustavo, ven aquí, joder. Musti e Villa que falaban dos paseos con Arsenio, dicían tanto paseo con Arsenio, Sí, eh? Paseábades moito, eh? Paseaban, sí, despois de comer sempre. Sí. Pero bueno, non se queixaban, que dicía Villa, bueno, pois igual foi iso tamén. No, eso no. Después de comer y de cenar, sí, paseo, había la afición estaba un poco dividida. Sí. Había algún silbido, silbade, silbade. Sí, había que pasear, sí. Bueno, pois a historia do Deportivo neses anos de tanto sufrimento, este chea de momentos chaves, como, bueno, pois o que vimos do gol de Vicente, esta promoción ante o Betis, e a que deu paso todo isto? Pois deu paso ao que se coñeceu como o fenómeno Superdepor, coa chegada de Bebeto, bueno, con aquel primeiro Superdepor que acaba perdendo aquela liga dun xeito tamén, pois como son todas as cousas sempre que parece que rodean ao Deportivo, sempre no extremo, como cun gran sufrimento, pero bueno, comezaba sempre ese Superdepor con este partido ante o Madrid, a remontada. Eu sei, Arsenio, que non te gustaba moito esa denominación, non? Tanto Superdepor, tanto Superdepor. Sí, claro. Como que non? Ti non o me vías? gustaba, non. O Superdepor, por que Superdepor? Eu sempre pensaba que éramos fáciles de... Mira, Bebetiño metiu o gol. <laughs> Estaba vendo Arsenio, parouse para ver o gol de Bebeto. Sí, Xosé Ramón, sí, ti como vivías como xogador esta transformación dun equipo que, bueno, pois que era o que era cando ti chegaches e no que se transformou? Antes decía Arsenio que o mellor equipo que había tido era o Hércules. Eu, de toda a miña etapa como xogador, os cambios máis importantes os experimentei aquí. Por que? Porque non sei se Arsenio tamén, o míster, porque. Recordo que os entrenamientos hasta ese ano eran durísimos, as pretemporadas durísimas, Franga, bueno, todos os días, o día a día era durísimo. En cambio, cando chegou xa Bebeto, Mauro, toda esta xente, a calidad, o talento, pois os entrenamientos cambiaron, o protagonista foi máis o balón xa. Entón, penso que Arsenio se adaptou perfectamente, non sei se estará de acordo, míster, sí, que cando chega a xente de talento, pois todo cambia, non? Non só os adestramientos, os partidos sino, bueno, o que rodeaba todo o Deportivo, non? A prensa, o tema mediático. Aí hai un cambio radical. É que é moi importante lidiar con todo iso, non? Co cambio tan grande que hai e que non fora superado vostede en ningunha circunstancia nesas temporadas. Pero é que estaban todos eles antes, que era un grupo moi grande o que había. Entonces estos viñeron de un en un. E entonces non pasou como despois que viñeron en aluvión, viñeron o Djalminha, o outro, o outro. Xa era outra cousa. Claro. E entonces venían de uno en uno, vino Aldana, despois vino Recarte, despois vino non sei quién. E o que conseguiu nesa y primeira... entonces entraban dentro del juego del equipo, claro. Porque el equipo podía más que uno individualmente, claro. E algo impensable o Deportivo en Europa, Arsenio. Digo impensable ata ese momento. Sí. Pois aí está xogando eliminatorias europeas. Partidos contra o Aalborg, contra o Aston Villa, posteriormente contra a Eintracht de Frankfurt, que foi esa eliminatoria na que se caeu, bueno, cun gol no último minuto en Frankfurt, o erro de Djukic na volta, na primeira UEFA na que participou o Deportivo. Despois na seguinte sí que chegaría máis lonxe ante o Dortmund. Estuvimos hablando de... Sí. Sobre todo aquel partido foi unha pena porque aquel ano o Deportivo podía ser aspirar a ser campeón da UEFA con o partido do Borussia, non, José? Aquel partido foi, el equipo jugou espectacular, sabes? Franganillo, cambiou moito o Deportivo, digamos, na túa labor de preparación física, os xogadores que había, a todas estas figuras que chegaron? Todo evoluciona, lo que pasa que en aquel momento el salto fue muy, muy grande, ¿no? Entonces, hasta entonces te preguntabas cómo jugaban el Madrid o Barcelona y cuando veías estos jugadores y los que tenemos nosotros, decías, claro, ahora entiendo cómo juegan, ¿no? Porque tienes mucha calidad, ¿no? No ha cambiado excesivamente, sí que a lo mejor la preparación física, pues, es un ciclo, ¿no? Es un círculo, entonces hay unas modas, pero esas modas al final tienden Pero ningún destes un poco a lo futbolistas original. protestaba nunca, ¿no? Eles traballaban. Es que esa era la fuerza del grupo. La fuerza del grupo estaba en la unión, la fuerza del grupo estaba en que, aparte de la calidad, a nivel físico se comportaban de manera extraordinaria. Y no hablo de uno o dos, sino el 99%, ¿no? Pero claro, llegaba un momento que el equipo podía hacer cada uno su vida, pero a la hora de competir y de entrenar estaban todos ahí, ¿eh? Y los más importantes eran los que primero tiraban del carro, claro. Cambiou, evolucionou o Deportivo para os adestradores, para a preparación física e para os xornalistas, Benito, tamén. Cambiou Porque aquilo moitísimo. pasou de ser unha cousa reducida para tres ou catro a estar alí continuamente No, alí rodeado. estaba, falamos sempre, estamos falando de Mauro Silva e de Bebeto, que eran campións do mundo, viñan de ser campións do mundo. Era impensable ter esa xente, aparte do grupo que había, que era un grupo homoxéneo, traballabas ben profesionalmente, eu estuve encantado en toda esa época. Coincide aquí que máis ou menos estamos os dous aquí na mesa, ti estiveches hasta un determinado ano, despois entrei eu a seguir un pouco o Deportivo. Vaya grupo aquel de xogadores, Xosé Ramón, pero de todos, desde o primeiro ata o último, ninguén poñía un só problema para falar, para estar con eles. Era un grupo que realmente merecía moito a pena. Sí, eu creo que era un grupo moi humilde e sobre todo, bueno, respetando ao míster, non? A Franganillo, o traballo de todos os profesionales que estaban aí. Despois que eran xogadores tamén que viñan de non triunfar en outros equipos, polo tanto viñan aquí ca idea de triunfar e, bueno, respetando sempre o que había, non? Eu me lembro deste partido alí na ida en Frankfurt, cun frío impresionante, todos os xogadores ao final do encontro parando para dar declaracións, era outro mundo. Era outro mundo, un mundo dun equipo pois de compacto, de xente que eso que merecía a pena. Sí, eu recordo que con míster, a partir do ano donde se perde a Liga co Barcelona, empezaron a chegar periodistas de todo o mundo. Antes, cando a roda de prensa pois era alí a pé de campo, pois había que dar en unha sala, porque había un montón de cámaras, un montón de periodistas, e bueno, usted mismo, míster, se queixaba, non? Porque non lle gusta demasiado o tema mediático, esa parafernalia que rodea moito o fútbol, non? Entonces, bueno, nos queixamos un pouquiño deso, pero bueno, afortunadamente No, sí, pero el se queixaba, pero despois era entrañable nas conversacións e con todo. Eu entendo que el de repente se ve rodeado con 20 xornalistas distintos, Arsenio, e dicir, home, isto non é o que eu coñecía, eh? Eu digo que. En Burgos foi onde estuve máis tranquilo. Porque non había xornalistas. Porque non había xornalistas, claro. Ou non había poucos, había poucos. E entonces era eso, neniño. Porque uns tiran por un lado e outros tiran por outro. Me entendes? E claro, cuando las cosas van bien es muy agradable, pero cuando las cosas van mal, que es muchas veces, es muchas veces. Quizáis a culminación de todos eses medios emborcados na traxectoria do Deportivo chegou na temporada seguinte á aparición do Superdepor, cando o Deportivo está a piques de gañar a Liga, e como levamos todo o programa nunha especie de montaña rusa na que subimos, baixamos, alegrías, tristezas, bueno, pois toca repasar o que aconteceu nese último partido de Liga en Riazor con aquel penalti maldito que evitou que o Deportivo gañara a Liga moito antes. E o saque corresponde ao Deportivo. López Rekarte para Fran. O pase a Mauro Silva dentro da área con el Tomás. Envía sobre Alfredo, centró Alfredo. Atención a Bebeto. Nando. Cae na área, penalti. Penalti indicado por López Nieto. E atención porque aquí pode ter a mellor opción o Deportivo. Caso de plasmar esa xogada de habilidade de Nando. E Riazor é un clamor vibrante co seu equipo. E señoras e señores, que angustia, que agonía se está a vivir no estadio coruñés cando Djukic vai ser o encargado de transformar o que pode ser un gol histórico para o Deportivo e para todo o fútbol galego. Cando as esperanzas parecían difuminarse, estamos no minuto 44 e medio. E vai lanzar Djukic, atención ao serbio, tira Djukic, parou González, parou González. Que decepción, que sorpresa en Riazor, porque observen Augusto César Lendoiro o seu xesto, a súa actitude, dío todo. Indica o final López Nieto, rematou o partido, e que mágoa, o Deportivo perde o título de Liga na casa en Riazor, empatando a 0 goles. Tremendo. Y creo que no tengo mucho más que decir, ¿me entiendes? Ha sido una pena, una vez que lo teníamos a buen nivel, las posibilidades, pues es triste y es duro, sobre todo porque posiblemente una vez en la vida podíamos haber conseguido y no pudo ser. Yo creo que ya más preguntas ni les podría contestar porque no sé ni qué decirles, ¿me entiendes? No sé ni qué decirles. De todas formas, quede aquí una felicitación para ti y para el equipo. Muchas gracias. Muchas gracias. Yo, Emocionante como ven esta rolda de prensa. Eu penso, Arsenio, que foi a primeira vez na historia que uns xornalistas aos que vostede lles di non máis preguntas, non máis preguntas, se poñen todos a aplaudir. <laughs> Non, que, non, creo que non pasou nunca xamais que a ninguén. Nada máis que a vostede ese día. Vaya rolda de prensa. Vaya rolda de prensa, sí. Se me puña la gallina en piel, coño. Decía outro. Pero foi unha rolda de prensa que foi moi breve, pero sí, a máis emotiva quizáis, na que eu estive. También en Alemania, hombre, después del Borussia. O Borussia, o día do Borussia Dortmund, sí. Sí, aplaudieron mucho allí. Eso es una imagen del talante del Sí, aplaudieron mucho allí en la rueda de prensa. É que a xente, Ballesta, estarás comigo, a xente que trataba nas distancias cortas a Arsenio. O respeto era moi grande. O respeto era moi grande á parte profesional e, como dixen antes, a parte humana. Porque foras por onde foras, o notabas, non facía falta ter... Sí. Se ibas coller en aquela época un pouco de experiencia, se ibas estando en moitos sitios, e notabas o respeto, non xa solo da túa xente, sino un pouco da xente de fora, que realmente aquel equipo o respetaba moito e, por suposto, do míster, non? Veamos aí esas imaxes do que era o que ia ser a cea de celebración. Celebrouse igual Xosé Ramón como un subcampeonato, co-campeonato, decía Augusto César Lendoiro, e con Djukic, que con ese aplauso tamén para él neses momentos tan duros, non? Sí, despois da cena, pois a verdade é que estábamos bastante tristes, decepcionados polo resultado, porque veíamos que era unha oportunidade única na historia das nosas vidas e da cidade. Bueno, tuvemos a mala suerte de perdelo, míster, sin embargo, outros tuveron a sorte de gañalo e de ganar a liga máis adiante, non? Pero bueno, pasará á historia como algo casi surrealista, non? Perder unha liga do último minuto e de penalti. Creo que non sei se habrá outra, si hubo outra situación como similar a esta, non? É que o Deportivo xa decimos que vive ese tipo de situacións tan ao límite, tan dramáticas, ata o punto de que o fútbol lle deu a oportunidade, só un ano despois, De vingarse neste caso do mesmo rival, do Valencia, da final de Copa. É que eso é, eu creo que tamén eso ten moita máis importancia do que a mellor se valorou, non? Un equipo que como Deportivo que a Liga no último minuto, cando un equipo que era un equibo bo, pero tampouco ese equipo plagado de figuras, ao ano seguinte volve a pelexar a Liga e volve é campeón da Copa do Rei. Poucos equipos, eso significa o grupo, que era un grupo extraordinario, adestrado por un home de unha gran personalidade, non? Esa final de Copa, Arsenio, que bueno, todos lembramos, pasada por auga, sí. Con todo o que pasou, así co paso dos anos, realmente, mirando o currículo de Arsenio que é tan extenso, é dicir, un título, pois foi esta Copa, pero vaya Copa, míster. Vaya Copa, vaya sí. Copa. É que non é o mesmo esta Copa que outras. Non, hubo que competila dúas veces. José Ramón, que colleu una aí, el sabe o que pesaba. <laughs> Bueno, foi unha delicia, hombre, foi unha delicia. Xosé Ramón, a oportunidade de conseguir ese título, como di Ballesta, só un ano despois, moi complicado. Sí, pero eu tiña confianza, de feito falábamos mi irmán máis eu, non?, de que o equipo tal como estaba, o grupo, a calidad que había do grupo, penso que o decíamos, non?, que iban a chegar máis títulos, míster, non?, porque era increíble a calidad que tiña o equipo. Bueno, pois aí estaba a suspensión da final, con García Aranda de árbitro, que tamén vaya arbitraxe. Eh? Porque eu creo que calidad hubo moita máis despois, non? Sí, o que pasa é que se asentaron as bases, non, míster? Se asentaron as bases e sí que despois chegou moita máis calidad todavía, máis talento, moitos mellores xogadores. De hecho, el año anterior que se había perdido la Liga, no soy tan tonto de querer buscar positivo, pero para mí fue una cosa muy, muy importante. Yo creo que a veces la derrota aúna más al grupo que la victoria, ¿no? Todos queremos ganar, evidentemente, no siempre puede ser así, pero en aquel momento ver al míster a levantar a la gente en el vestuario y animar a todos, el aplauso que recibía de los periodistas y toda la gente al final de la rueda de prensa, yo creo que en cierta forma un poco también empezó en el grupo al año siguiente. No quiero decir que no se ganara la Copa igual, porque el equipo era prácticamente el mismo, pero sí que eso dio al equipo, digamos, la oportunidad de seguir peleando. E chegaba esa suspensión coa inundación, se un ascenso chegaba co incendio da cuberta de preferencia, o título ia chegar despois da inundación. A verdade é que, pois sempre con esa, bueno, reanudábase o partido, os 10 minutos que quedaban, eu non sei, míster, como plantexou aquelo. Imos a por eles antes da prórroga. Foi así? <laughs> Non me acordo moi ben, non? <laughs> Sí, pois eu sí que me acordo. E o equipo saíu, Carlos, ti que se acorda. Sí. Saíu disposto a non Sí. chegar a nada máis que a marcar o antes posible. Sí, bueno, eu volvo outra vez a parte afectiva, a parte A motivación. Da motivación. Por exemplo, no primer partido había moitísima xente da Coruña, moitísima, pero eso xa tiñamos contemplado, non? Xa era unha cousa. O que nadie pensaba que hubiera tanta manifestación, tanta xente, tanto aficionado, tanto deportivista, que volvera a esa repetición do partido. A esa repetición do partido. Cando nós íbamos pa o autobús, cando o autobús entraba no Bernabéu, ver toda a xente, eso foi un motivo que tamén axudou moito ao grupo, que volvo a dicir que aquel era un grupo moi compacto, un equipo moi compacto, cunhas dosis de calidad moi grandes, non? Pois xa chegaba ao final do partido, esas celebracións, esos abrazos, estamos a falar do primeiro título para o Deportivo que chegaba só un ano despois daquela traxedia con Djuka. E bueno, despois chegaba o momento pois de desatar esas tensións, soltar os nervios, eses abrazos. Que importante foi tamén ese título para, bueno, pois acabar quizáis con esa especie de maldición, non? Que Manolete, ti como veterano, como vías aquelo, de repente, bueno, pois aquel equipo no Deportivo agora é campeón de algo, da Copa. Hombre, yo estoy de acuerdo con Carlos, pero se sufría más. Yo creo que sufrió más la gente que el futbolista, de verdad, que fue apoteósico. Yo estaba allí en el estadio, pero evidentemente había un gran equipo, muy bien dirigido, y teníamos que tener un premio como ese, la verdad. Arsenio, que che dixo a súa maxestade, o rei? Falamos de cousas reales. De cousas reales, non? Sí. Pero de fútbol non, ou sí? No, sí, dijo, Algo de fútbol. Dijo, me preguntó, eso después fui al Palacio Real uns días más tarde y me preguntó qué pasó y yo le dije que cantó Zubizarreta y él me dijo, sí que cantó, sí que cantó. Sí bueno, que cantó, cantou e Alfredo, que era un tipo moi alto, que saltou, sí. Porque ese gol... Xosé Ramón, a Copa que pesaba moito. Sí, pesaba todo o anterior, non? Sí, pesaba todos eses anos de sufrimiento, non? E bueno, por fin se consigueu, aínda que non é o mismo que a Liga, pero sí que era un triunfo para todos os que estábamos alí. Lembrades agora a celebración, incluído ti, Benito, daquel título? Sí, Como foi? Sí, a celebración. Non sei se se pode contar ou non, porque eu non estaba naquela. Eu tampouco estaba. Non, tampouco. Eu quedei en Madrid. <laughs> Gran celebración, non, aquela? Sí, bueno, tuvo sus sombras e seus luces, non? Porque xa era ao final, sabíamos un pouco todo o que viña de atrás, xa sabíamos un poquiño, non? E todo o que viña de atrás que o vimos despois, na celebración, nunha das partes da celebración. Nós éramos conscientes bueno, o míster era consciente de toda aquela movida meses anteriores, pero aí o míster non se vai atrever, pero eu digo el, eso non seguiu indo pa diante, o Deportivo estaba por encima de calquer maniobra que hubo en aqueles meses, así fíjate. Ti queres explicar aquela movida, míster, ou non? Xa pasaron anos. No, é mellor olvidar un pouquiño, porque Xa pasou. Xa pasou, xa pasou, xa pasou. O que pasa é que hubo que sufrilo, eh? Sí, claro. Desde dentro había que sufrilo, non? Tanto se sufriu que, bueno, nunha parte dicía eu desas celebracións, que era esta, no estadio de Riazor, cando se chega, bueno, todo o mundo agardando os discursos, toma a palabra o presidente, despois toma a palabra Arsenio, para anunciar pois que non continuaba. E marchar Bueno. rapidamente do estadio. Porque eu xa me había despedido de todo, de todo o ganado aquel que había aí. Ya me había despedido. E eu, a que ven ahora este discurso, joder, a que ven ahora este discurso, porque non sei que, non sei cuánto pero, hombre, déxame tranquilo, coño. Pois aí estaba ese, o que foi ese acto, esa celebración en Riazor, en a que Arsenio pois marchou rapidamente, despois de entender el que xa non había por qué dicir pois máis nada, non? Creo que está dicindo agora. Claro. De todos os xeitos, pois sempre co agarimo dos aficionados. Bueno, desa parte da afección, míster, a que vostede sempre lle tivo moitísima <coughs> estima, non? Aí no fondo, aquela Torre de Maratón. Claro que sí, hombre, claro que sí. Sí, eu Con esa pancarta sempre serás o millor. Eu ca xente ten un cariño comigo especial. Bueno, penso que é especial, non? En donde vou, por onde paseo, por onde a xente sempre é moi cariñoso comigo, sí. E os jugadores tamén, hombre. Cando me ven, dámonos un abrazo, bueno. Bueno, queda por repasar algo importante, algunhas cousas máis, pero algo importante na trayectoria de adestrador de Arsenio. Chega un momento na que aparece, que aparece? Pois o Mira Real que chaqueta Madrid. teño aí. Esa chaqueta. Por que marcha Arsenio ao Real Madrid? Por que di? Nesa Pois mira, situación tan complicada. Non iba a ir ao Real Madrid porque eu non quería seguir máis. Pero Vituco é o gerente do Madrid, que era Manolo Trigo. Falamos de Vituco Leirachá, claro, Vituco e é unha pena, eu tamén pensei, é a única ocasión. E entonces eso me animou, porque eu non quería ir a ningún lado máis, eh. Es máis, lo pasé mal allí, eh. Paseino mal, eh. Pasouno mal Arsenio, quizáis con algún apoio, como unha persoa que está esperando tamén por teléfono para falar con vostede. Don Amancio Amaro, que tal? Hola. Vaya plantel, vaya figuras as que temos hoxe no xogo tamén por teléfono. Buenas tardes e enhorabuena. Amancio, ti queres dicirlle algo así a Arsenio? Todo lo que le dan lo tiene muy merecido. Sí, dime. Arsenio, Amancio Amaro a túa disposición. Un abrazo, Amaro. Hombre. Como xe vai, oh? Oh, non me vai mal, non me podo queixar. Non te podes queixar, eu tampouco, non? Eu ti tampouco. Oye, me alegro por todos estos homenajes reconocidos que te merecías y te merecías que te los dieran hace muchísimo tiempo. Muchas gracias, hombre. Bueno. Hasta siempre. Y a las personas se les quiere y se les aprecia porque han dejado cariño por donde han pasado. Y esto es lo que has hecho tú. Arsenio, déixasme facerlle unha pregunta a Amancio? Sí. Sí. No, el foi un fenómeno, el. Pero eu quero preguntarlle unha cousa, porque di Arsenio que pasou moi mal no Madrid. Amancio, ti que lembras daquelo? Arsenio pasouno moi mal no Real Madrid. Sí, ya lo dijo él y es verdad. Lo ha pasado E por qué? Francamente mal. Por qué o pasou tan mal? Pues no lo sé, hombre. La verdad es que muchas veces siempre viene acompañado porque los resultados o el juego no acompañan o porque El equipo no funcionaba, pero no funcionaba por Arsenio, no venía funcionando por otras causas. Y Arsenio, como bien dice, estuvo incitado por esos amigos, por ir a Chá. A que entras mal, porque eu creo que aquelo xa viña mal, porque había xente que falaba moi ben, pero non actúa demasiado ben. Claro, este é moi complicado explicarlo aquí. Falan non é complicado, aquí podes explicar o que queiras, mister? Sí. O que ti queiras. Falan moi ben, pero non teñen moito verbo. Non se baixan ao terreno, de verdad, e entonces, claro, aquelo diste, pero como este criatura ser un mocoso pode faltar ao respeto a un profesional, coño. Falamos de un xogador que despois tivo unha traxectoria moi exitosa ao longo dos anos no Real Sí, Madrid. hombre, claro que sí. Bueno, imos dicilo, Raúl González Blanco, veña. Pero digo eu, non é de ninguén máis. Bueno, é pública la bronca que le fue detrás de él Mariano García Ramón Mariano García Ramón. É pública esa, eso non fai falta dicilo porque está aí nas... Eu aquela época pois, adestraba o Fabril, porque el cando marchou, entonces nós estábamos na segunda B, íbamos a Madrid, e íbamos alí á Plaza de Castilla, a un hotel, e Arsenio vivía alí no Cuzco, por alí, non? Vivía na Castellana por alí. Sí, E todas as noites que íbamos nós por aí, todas as noites, que eran tres ou catro ou cinco no ano, pois viña a cenar co Fabril e comigo, e máis con Tito Ramallo, e nós despois o acompañábamos un pouco, realmente as pasaba moi mal. Un bo amigo seu Arsenio Necesitaba díxome naqueles días que vaya error o que cometeu vostede, pero claro, dos erros tamén se aprende. E do que sufriu vostede naquela época queda testemuña tamén desta resposta aos que se queixaban entre el e Raúl, claro. Pero, míster, ¿usted cree que los jugadores no tienen la culpa cuando pierden? Yo creo que ya hemos hablado del partido de hoy. No, porque aquí empieza el cachondeo ya, quien tiene la culpa de... A ver, dime. No, de verdad que no, que es una soledad. Dime. No, que sí, que está todo el mundo... A ver, yo me siento aquí, pero sí, yo ya me voy, porque esto ya no sigue más así, porque esto, la verdad es que le gusta la marcha de cojones a la gente, va. Mister, ¿las canas esas las traía de Galicia o se le han formado aquí? Las canas del pelo ya las traía de Galicia. Ya hace tiempo que las tengo, hombre. Ya hace tiempo que las tengo. ¿Han aumentado aquí? Por todos los problemas, ¿o? As canas de Arsenio forxadas ao longo desa traxectoria que vemos aí, como adestrador espectacular, con esas 14 temporadas, 14, que se di pronto en distintas etapas co Deportivo, con éxitos, con fracasos, con moitísimo sufrimento, pero co agarimo especialísimo da xente, 453 partidos. Logo esas temporadas exitosas no Hércules, co Zaragoza un ascenso, en Burgos, onde tamén o pasou porque non estábamos nós, os xornalistas, el estaba alí tan tranquilo, papando frío, iso sí, pero fenomenal, e logo eses outros equipos cos que remataba esa traxectoria de Arsenio como adestrador profesional, digamos, en equipos, aínda que despois, Arsenio, tiveches esa, non sei se honra para ti, que supoño que sí, de dirixir a selección galega de fútbol na súa Sí, volta, hombre, claro despois que de sí. tantos anos. Claro que sí, claro que sí. Mira, aí estás con esa camiseta. Vázquez. Naturalmente o outro día non puiden ir, falei con Ballesta que transmítelles a estos que non podo ir, porque estaba cun parche aquí nun ollo que había caído, bueno, entonces non puiden ir ao partido, pero hubiera saludado a Fran e a Michel Salgado, que hubiera saludado, é o presidente da federación, porque é meu amigo, e entonces, bueno. A verdade é que é unha culminación lóxica, non? Acabar unha traxectoria de adestrador tan exitosa como seleccionador galego. É que tampouco Sí, unha selección que volvía non despois é moco de de moitísimos pavo, non. Non está mal, eh? Non está mal. Carlos, esta traxectoria de Arsenio. Sí, bueno, eso, que, a ver eso é, bueno, os números din todo, no? Realmente, ademais, en equipos que fixeron historia, porque o Hércules de Alicante, antes, volvendo un pouco atrás, o Hércules de Alicante, aquel Hércules de Alicante era un equipo que hoxe estaría en Europa. Era un pouco un equipo feito de xente xoven de certo talento, pero sobre todo un equipo moito sudamericano tamén, eh? Poder, sí, poder, era un equipo prácticamente invencible, non? Pa ganarlle en aquela época era moi complicado, moi complicado. Falaron todos aquí na mesa en distintos momentos desta traxectoria de Arsenio, deste repaso da seriedade, de como se implicaba, e tanto se implicaba que cando Arsenio decidiu botar unha man adestrando os veteranos no fútbol indoor, Xosé Ramón, aquelo era como cando adestraba ao primeiro equipo. Unha seriedade. Que levou aquel Deportivo a gañar todos os títulos que xogaba. E a disfrutar moitísimo. Disfrutamos, bueno, sobre todo nos reuníamos os xogadores, despois de, bueno, cada un pois iba para de onde era, e despois de moitos anos nos reunimos, viñan os xogadores de Argentina, Brasil, a verdad que fixemos piña, durante 2, 3 anos, a verdad que aquilo funcionou de maravilla. A primeira edición que a televisábamos aquí na televisión de Galicia, vivías os partidos e dices, pero como este home está vivindo, mira, mira, e como vivía os partidos, como está con esa intensidad. Benito, yo tengo una anécdota que la quiera contar, Sí, conta, conta. Del fútbol. Era tanta la seriedad de Arsenio, que todos lo respetábamos, evidentemente, y yo como presidente tengo que decir que ayudó muchísimo a los veteranos. Le debemos, yo creo que el 80 nos dio un plus de seriedad que a él le caracteriza, el viajar por toda España, que siempre nos acompañó. Entonces siempre se lo digo, los veteranos estamos muy agradecidos. Pero quiero hacer un comentario, no sé si lo recuerdas, José Ramón. Fuimos a jugar un partido a Valencia y él como vivía el fútbol ya de veterano, ¿eh? O sea, en general. Sí, en esta competición. Y Naibé, habíamos ganado, tal y cual, y no se acuerda, y Naibé pidió una botella de vino, de más. Y viene el míster y dijo, Naibé, no bebas mucho, ¿eh? Incluso en esta competición. Ya de veterano. Usted no se acuerda, pero yo lo tengo en mis libros como recordatorio. O sea, imagínate ya con gente con 60 años, con 50 años, Naibé, no bebas mucho, ¿eh? Cantas copas de viño podía tomar cada xogador en unha Sí, comida, Arsenio? Como era? Depende de cada uno. Dos, Unha e media. Dos. Unha e media, e estaba Unha e media, contado, claro. estaba contado. Recarte tomaba un pouquiño máis porque se ve que era fuerte, pero os nenos, os Menos agua. Bebetiño tamén tomaba un pouquiño aí. Bueno, pero está ben, hai que controlalo todo. Como controla aquí este programa o noso director do programa do Xogo Histórico, Óscar Suárez, que quere dicirlle algo a Arsenio. Óscar, adiante. Bueno, a verdade é que dá gusto escoitar o míster, eh? Como está? Está como un cañón, está pa volver, eh? No noso nome, no nome de todos os que formamos parte do En Xogo Histórico e dos deportes da TVG, queremos darlle as gracias por todo, por vir hoxe, polo que fixo con nós como adestrador, como analista e traballador en tempo da Televisión de Galicia. Queríamos darlle as gracias en nome de todos e un pequeno agasallo que sabíamos que levaba tempo buscando, así que a ver se lle gusta, míster. E logo, pois bueno, vendo todo o que acabamos de ver, unha última pregunta, non? Chamounos moito a atención todas as imaxes, todo o que gañou, todos os partidos, en fin, pero o que máis nos chamou a atención facendo este programa é a cantidad de amigos que ten, non? É, bueno, falar da homenaxe de Arsenio e todo o mundo se apuntaba, a cantidad de xente que se quedou fora. E eu non sei se a estas alturas, míster, o maior premio e o maior triunfo da súa carreira é precisamente iso, non? Ter todo este feixe de amigos. Somos amigos, claro. En definitiva, pensas que ao final o que che queda é iso, porque o demais todo é barullo. Entonces son os amigos, a compañía, non? Que é o que che fai falta. De todas formas, vin aí o regalo é moi grande. <laughs> Agora virá, a ver que é, xa veremos a ver que é. A ver que é. A ver que é, porque estamos facendo un pouco de tempo ata que chegue o regalo. E eu digo, engado, quero engadir, Arsenio, non só os amigos, porque amigos son os de verdade, pero todos os que nos cruzamos con vostedes na súa trayectoria e que guardamos todo ese respeto, ese agrimo que queremos reflectir neste pequeno detalle con vostede que ben o merece. Habrá o mentres A ver, Ángel. É grande, pero tampouco é unha cosa. A ver, Fran, axuda aí o mister, no? Tantos anos de preparación física, digamos, discutible, para que agora non podas abrir aí o agasallo. Outro crack, por certo, eh? Todos estes é que vaya equipo. Era un equipo. Vaya equipo. E formaron esa piña. Incluso falábamos antes do gol de Vicente, pero ese aí foi cando naceu teóricamente a afección do Deportivo, aqueles xóvenes que naceu esa xeneración nova de afeccionados que foron os que apoiaron. El gol ese de Alí, a A ver. Dice que foi gol de Iríbar. Mister, nós sabíamos que ti guardabas especial agarimo ao gol de Iríbar, aínda que non sexa este, pero seguro que este tamén foi outro golazo. Bueno, pois, lévalo con todo o cariño e todo o agradecemento pola nosa parte despois de tantos anos. Yo sei que es así, eu máis cando co indoor, precisamente Iríbar se ve que veu un libro de Bieito, sí, aquel primeiro, eu falaba deste gol de Iríbar, e díxome el, me metiste un gol, eh? <laughs> Claro, un dos poucos que metía un. <laughs> Había que lembralo, non? Por eso recordaba el. Sí, entonces eu creo que foi desde o medio do campo, el saliu a tapar aí, porque Jaime metía moi ben as pelotas aí, sí, Jaime Blanco, Jaime Blanco. E metía moi ben as pelotillas aí, entonces eu aproveitábame de eso. Pero non hai que darlle tanto mérito aos asistentes, Arsenio. Cando ti recibes ou marcas un gol, é un gol, xa está. Ninguén se acorda do que era o pase. Carreira. Bueno, pois este era o detalle que quixemos ter despois de, bueno, pois todos estes días intensos, Arsenio, que viviches tamén aí en Riazor o día da homenaxe que Tino Fernández te impuso pois esa insignia de ouro de brillantes Estamos a ver tamén esas imaxes, e que non era sen tempo, Arsenio? Porque aquí falar de cousa merecida é quedarse moi curto. Ou non? Ti que dis? Tardou moito a cousa? Non, non tardou, non. Chegou non. cando tiña que chegar. <laughs> Eu creo que non tiña que ser nunca, porque eu paseino mal. Paseino mal porque me daba un pouco de vergonza, me entendes? Volver ao estrado outra vez, volver ao plaza, pois non me apetecía moito. Paseino realmente difícil. Pois foi a culminación este acto, esta homenaxe, pois a toda esta traxectoria de Arsenio como, bueno, home ligado ao fútbol español en xeral e ao Deportivo en particular. Chegou o momento de despedida, brevemente a todos, Manolete, moitas grazas, non sei se queres engadir algo para acabar. Nada, yo muy agradecido a vosotros, también los invitados, y es un placer estar con Arsenio y recordar estas cosas. José Ramón, algo para acabar con míster. No, o conocía como adestrador cando eu era xogador, o conozco agora como persona, bueno, falamos moito de fútbol, míster, e espero seguir falando, porque claro. Lle fago moitísimas preguntas, non? De onde saca esto, de onde sacou esto, quen son os adestradores, todo eso. Non sei se fixeches tantas como Benito no seu día como xornalista. No, pero había que facer unha pregunta total ao míster, como facíamos antes. Arsenio, que? Aí está. A famosa pregunta de Benito Cores. Que? A pregunta que lle fixo famoso a Benito Cores. Arsenio, que? Cal foi a resposta aquel día? A que correspondía, a que correspondía do partido, seguramente. <laughs> José Ángel Franganillo, todo un placer de verdade que estiveches tamén aquí. Noraboa por eses 30 anos no Deportivo, que son moitos anos. Gracias a vosotros por darnos la oportunidad de estar aquí en un día especial como es este. Bueno, e a don Carlos Ballesta, outra institución, pero como futbolista, como segundo adestrador, como home de club e como todo. Bellísimas personas, porque era todos los que estaba desde aquela época, merecíades moitísimo a pena. Tuve unha sorte moi grande de encontrar esta xente. Antes falei de Eusebio Ríos, para min tamén é unha, e sobre todo con Arsenio, non? Porque ademais eu me rí moito con el. A xente ten a parte profesional, pero eu teño o privilexio de ter a parte, como dixen antes, humana. E me rí moito, pasamos momentos moi bons. Hasta dormimos na mesma cama en Jerusalén, eh? Ai, sí. Agarrados co frío que facía, eh? Iso hai que contalo, mister, que? Na mesma cama con Carlos, ben. Sen problema. Moi ben, moi ben. Estaba moi pornográfico. Pois non está mal para acabar. Esa noite que pasaron Carlos Ballester e Arsenio na mesma cama en Xerusalén. Arsenio, un placer, de verdad, moitísimas grazas por vir. Moitas gracias, home, moitas grazas, moitas gracias por todo o que nos enseñaches, como dicía Benito Cores antes, a todos, e polos ratos que pasamos contigo, e que pasou o fútbol galego en xeral e o fútbol español, e que tanto te debe a ti como persoa, como figura excepcional que o eres e que o vas seguir sendo. Non Arsenio Iglesias Pardo. A min díronme moito, hombre, díseme moito a todos, hombre. Bueno. máis do que, sí, máis do que eu fixen posible, porque así é a vida, non encontras ás veces as cousas que aparecen, non sabes por qué. Porque... Cando un sembra, míster, sí, recolle. Efectivamente, esa é a frase. Esa é a frase. Eu quedo con outra, que sempre que falo con Arsenio e con ela quero acabar. Cando Arsenio deixou o Deportivo, Rómulo Sanjurjo, acordeonista dos diplomáticos de Monte Alto, que dixo: marchouse Arsenio e xa só nos queda o fútbol. Pois iso, que quede como resumo. Cando marchou Arsenio, quedaba o fútbol, segue o fútbol, segue Arsenio. Moitísimas grazas. Gracias. Ata aquí este xogo histórico. Ogallá que o disfrutaran. Moitas grazas.